Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe a quenda diste espazo das madrugadas correspóndelle a Manuel Blanco Villar. Ademais de ser, xunto coa súa familia, o responsable do máis importante museo etnográfico de Galicia, tamén é o de manter as tradicións ancestrales da nosa terra con unha fidelidade digna de mención. Na aldea de Codeseda, donde todos os anos en agosto ten lugar a representación de unha desas tradicións como é a malla. Hoxe vou poñer voz ao relato que Manuel nos fai da citada festa de agosto deste ano actual e que regálanos no número 19 da nosa revista. A malla máis calorosa. Se cada mes de agosto acudimos puntuais á cita anual coa malla, incluso en plena pandemia e mesmo baixo a choiva, este ano foi a malla máis calorosa de todas, por executarse baixo un sol de xustiza con 30 grados de temperatura, pero sobre todo polo calor humano achegado por tantos centos de persoas que nos arrouparon durante todo o día nun ambiente san, cultural e festivo, típico das antigas mallas das aldeas galegas que tanto levan sufrido. Tantos días despois, aínda continúan soando pola aldea de Codeseda os ecos de antaño que reproducimos na malla, como a chamada da buguiña, o zumbido das máquinas e motores ou o retumbar dos males en riba do pote soterrado, nas eiras das clásicas mallas galegas que acadaron o seu máximo expoñente na comarca do Deza, a única de Galicia da que hai constancia de mallar a meda vela, como sinal de fartura e poderío. Queridos amigos, continuade ca lectura ca revista nas vosas mans, porque é un artigo que nos achega a malla tradicional na voz de Manuel Blanco Villar. Gracias, Manolo.